A rúa importa moitísimo, ademais o que facemos na rúa importa moitísimo na provincia. Importa moitísimo na provincia porque a rúa é unha gran vila dunha comarca importante como é Valdeorras, na que estamos traballando con intensidade, dende a Diputación e dende o partido estamos apostando moitísimo por ela. Moitísimo por ela, sabemos que queda lonxe. Sabemos que as dificultades de comunicación en ambas direccións son complicadas, pero iso non nos debe olvidar que esta é unha gran comarca, é unha gran comarca que merece toda a atención, é unha comarca que é un tractor económico da nosa provincia e é unha comarca da que nos sentimos profundamente orgullosos. Por lo tanto, a rúa xoga un papel importante na comarca de Valdeorras e así o reconocemos e así o facemos hoxe con este congreso. E a rúa vai nos axudar a lograr un dos obxectivos que buscamos, recuperar a maioría absoluta na Diputación. Fáltanos un diputado. Non é difícil, pero solo traballando concello a concello seremos capaces de recuperar esa maioría que eu espero recuperar, sinceramente. Espero recuperar para desenvolver con absoluta claridade o programa do Partido Popular. Mientras tanto,